O outono musical comezou en Chantada esta fin de semana cunha mirada histórica. A evolución dos instrumentos musicais dende a prehistoria a través dunha charla explicativa e moi didáctica acompañada dunha exposición de instrumentos e reproduccións serviu para inaugurar este ciclo musical organizado pola banda e que se prolongará durante todo o mes de outubro. Abraham Cupeiro fixo viaxar ao público chantadino dende o paleolítico de Icornosos Días e deixou patente que a necesidade de expresión musical ven de vello. Cupeiro é profesor no Conservatorio de Música da Coruña e ten realizado unha profunda investigación arredor das primeiras manifestacións musicais das que temos noticia. Ao auditorio de Chantada chegou máis de medio cento de instrumentos cos que puido interpretar ademais fragmentos asociados a distintas etapas e con explicación incluída. O outono musical, despois do concerto do Quinteto Invento, tamén o día de onte terá continuidade o domingo 16 de outubro coa banda de música de Antas de Ulla. A 6 da tarde, tamén no auditorio de Chantada.